Unha competición de atletismo que se celebraba no campo do Río Seco levou o Narón a disputar o seu partido ante o Estradense na Malata e non lle foi nada ben, pese a que se adiantou no marcador con ese bo gol de Marcos Novo. Que bo remate. Golazo dun xogador que antes me dicía Gustavo Varela que estivo en 18 equipos distintos desde o ano 98. Pois non se asenta, non se acaba de asentar. Tremendo. Pero aí amosou unha boa técnica para rematar no minuto 13. O que pasa é que o Estradense só tardou un minuto en empatar. Nesta xogada, Zafú vai aparecer aí para rematar o que sería o empate a 1. Un Estradense que non se conformou co empate, que buscou adiantarse no marcador e que o conseguiría antes do descanso. Viña de perder contra Ourense, facía falta unha vitoria e o logrou, non? E a logrou nun magnífico esteario no campo da Malata, no que se disputaba, lembren, este partido. Esta é a acción do 1-2 que sería definitivo, o gol de Julián, gran remate. E ollo o Narón, que despois dun bo comezo leva un só punto nas últimas 4 xornadas. Sí, sorprendente a súa trayectoria e unha curiosidade, a vindeira xornada xogará tamén na Malata, aínda que como visitante, porque se vai a enfrontar ao Racing de Ferrol.